Que van pescar, están pescando encima, no otro que le cortan los cabos. Sí, vamos, nosotros no llevamos nada, vai para o mar, atentas consecuencias, pero vai para o mar, nosotros no llevamos nada. Si non está todo contento. Espera que Depois un camión que non pode pasar aquel que vai por dous ou tres, romper o sistema que hai por unha semana, non vamos morrer de fame. De fame podemos morrer nas capitales, nosotros pola costa sabemos que non podemos morrer, porque se usted ten patacas ou outro ten lechugas, e vivimos de calquera maneira. Se non pones un pufiño máis. É apretar, é presión. La descompoñer todo por a unha semana. Igual moito. Si chegamos a aguantar unha semana máis, aguantamos a calquera. No, pero como dixeron ali, vamos nos meter horas non sei que. Vai ao mar a pescar, vai de vender moito millón, gracias a que todos están parados. Eso é ser non pensar coa esa, porque gracias ao pouco que, sigo repetindo, o pouco que se conseguiu, que é o pouco que lles prometeron das cofradías, porque eses 19 millóns de euros que prometen a cofradía, sabe a canto lle va a tocar as lanchas artesanales estas, desde 2005 para aquí, que é unha forma que é un gaño que teñen, que é unha forma de mínimos, a 200 e 300 euros, o que máis colo vai cobrar 300 euros, desde 2005 para aquí, que é unha forma de pagar mínimos, o sea, que é unha forma de embobar ao mariñeiro, non é outra cousa, dividir, que non lles van a dar máis. Hoy por una. Claro. Hoxe por a mañá, mire. Hoxe, para saber o que decidíamos. Entón, baixura todo é unánime.